días, queridiña, queridiñe, luns con menos enerxía que habitualmente e dirás, ti, pero por que, Alba, pero por que? Onte deiteime un pouquiño máis tarde e eu se non durmo o que teño que dormir, pois estou un pouco reventada. Aparte, que se viches o bloque anterior saberás que teño o corpo destrozado de estar aí na aldea facendo movidas. Pero, traballo feito. Estudiei, que logo contoche a miña nova estrategia co tema estudio. E fomos ao super comprar, fun dar o paseo co queridiño, e aquí estamos para facer deporte. Exprimindo a tarde, sabes, como alargando ata non poder máis. En fin, vou facer Iñaki, hoxe tócame forza. Teño as pernas un pouco regular, porque onte ao final fun correr, a pesar do cansancio que tiña, pero non tome con forza. Ala, vou. Menudo día. Son un pouco optimista, estou me dando conta, creo que xa dixo máis dunha vez, que son moi optimista co tempo que me levan as cousas. Sempre penso que podo facer máis do que realmente podo facer. Oye, fíxeno todo, pero son as 9, son as 10 menos cuarto. Ai, acabouse xa o día e mañá vou almorzar kéfir, porque outro día prepareino e non o tomei e ten unha pinta, mañá xa me ten aquí, igual o debería tapar, pero bueno, está como cremosiño, sabes, como se fose un yogur destes griegos. Ai, que fantasía, mañá almorzo kéfir. Inda que eu son máis de almorzar rollo salado, pan e demais, pero mañá kéfir, que ademais é moi bom. Perdón. Teño que unha reflexión que está agora na xuntanza cos compañeiras e compañeros de Esquerda Unida, e non sei se é polo cansancio ou porque estaba como pensando noutra cousa, e cando estou pensando noutra cousa poño caras. Porque me pasou outro día igual no traballo, que chegou un que era meu xefe, fai anos xa, e dime, que tal? E non sei que cara lle puxen, que me dixo, aguanta, eu, pero, que hacía? Aguanta que estou ben. Entón creo que teño que, agora como me estou grabando, a ver se me vexo as caras que poño, porque debo poñer unhas caras de tristeza, porque o compañero dixo, bueno, Alba pon cara de tristeza. E claro, eu creo que non estaban dicindo nada que a mí me parecese mal. De feito, creo que estaban dicindo algo que me parecía ben, simplemente estaba escoitando e non sei. Vamos, que teño que cuidar as caras, que a xente flipa. Normal, por outra banda. Se poño cara de tristeza, máis que eu sempre estou rindo. Pero non sei. Luz rematado. Satisfeita. Porque estudiei, fixen deporte, onde iba un pouco apuradilla, porque tiña reunión, e, bueno, cando tiña así reunións, por pouco que levan unha hora e media, e que irás que non unha hora e media é tempo no día. Pero, ben, porque, ademais, acabei de facer deporte, vamos, o milisegundo de que comezara a reunión, pero noutra ocasión, se vexo que dubido que non me dá tempo, coño, non o fago. Entón, non. E, de feito, noutro momento, o mellor, porque, evidentemente, era unha hora de clase, e dina feito, noutro momento, a mellor ás menos 10 ou menos 5, que a reunión era ás 8, houvese parado, e non, parei cando se acabou a clase, que eran ás 8:00, digo, perfecto, pois. Unha compañera dixo, non poño a cámara que veño de pilates, digo, eu veño de facer forza, que lle facemos? E suei, vamos que suei, non sei cantas sentadillas me fixo facer, non sei cantas movidas, estiña aquí. Pero, bueno, estamos en confianza, é unha reunión entre, somos 6 ou 7, creo que tampouco teño tan mala pinta. A ver, non se pode de outra maneira, así que, pouco máis, que levo esbardallando un cacho. Estou cansa. Vou ir, sentarme, como xa estudiei, voume sentar un cacho co querido no sofá. Non sei que está vendo, pero eu vou ver que está vendo, se me interesa, genial.
Eu só non poñome con outra cousa, aínda que creo que temos algo pendente para ver xuntos, así que vou para ali, vale? Se non te importa, deixámolo por aquí por hoxe. Maña máis, que é martes. As semanas estánme pasando voando. O nivel de cansancio que teño nas pernas é real. Estaba eu pensando. Non me estaba costando tanto correr, estaba así pensando e digo, ostras, por que teño as pernas tan cargadas? E que onte fixen exercicio de pernas, claro. Ten sentido, que estén cansada. Que rico meu quecir. É que me encanta. Pois, miña agora que me puxen a ver TikTok e hai un chico que me encanta, non só o viernes, creo que, non sei o seu nome, Mark, creo, pero o seu nick, bueno, o seu nome de usuario en TikTok é non só o viernes. Bueno, hai uns vídeos graciosísimos e dicindo unha cantidad de verdades absolutas. Claro, sáenme vídeos del, claro, porque o sigo e tal, e sen un vídeo. Xa me saíron 2 ou 3, creo, do tema da visita do Papa a Madrid, pero esta última, que fixeron ali no Bernabéu, este último vídeo, digo, que fixeron ali no Bernabéu, un rollo espectáculo, Cristian Gálvez dicindo que a parada da iglesia, fixeron como unha especie de espectáculo como se fora futbolístico, pero dedicado, como enfocado na igrexa. Non sei, de verdade. Sinto-me, non sei, como se vivira nunha realidade paralela, non entendo moi ben por que están facendo eso, de verdade. Respetando as crenzas de cada quen, que non ten nada que ver con iso, pero resultame chocante, canto menos. E xa non falemos, porque, a ver, ainda non vin, o sea, non vin o discurso enteiro, entón tampouco podo opinar sobre algo que non vin enteiro, non? Veixo por aí vídeos e tal, igual o debería ver enteiro porque pareceme que necesitaría facer un vídeo para TikTok sobre isto. O Papa foi ao Congreso dos Diputados a dar ali un discurso, pois claro, na liña que pode ser o Papa, parece dixo cousas positivas, pero criticou a eutanasia e criticou o aborto, o dereito ao aborto. Na nosa casa na nosa casa de legislativa, sabes? Non sei, pareceme canto menos chocante, que tampouco entendo por que foi o Papa ao Congreso dos Diputados. Intentei buscar a información de por qué, porque que non entendo por qué, o sea, por qué. Non entendo, somos un estado aconfesional. Non entendo que foi a facer o Papa ao Congreso dos Diputados, non o entendo. Pero bueno, así estamos. Nun mundo así un pouco, como que están pasando moitas cousas e moi extrañas ao mesmo tempo. Como que me pilla a veces como despistada, decir, pero por qué? Por que está pasando isto? Pero bueno, sin máis. Tiña fame, creo que se pode notar. Está ben vou cear, unha duchiña, e logo sigo ca tarde. Porque ainda que paso demasiado tempo traballando, e ti tamén, ainda nos quedan unhas horiñas para disfrutar. E hoxe está facendo moi bo tempo. A finais desta semana vaise pasar de bo tempo, porque eu cando pasamos dos 25, 27 xa creo que imos chegar aos 30 aquí en Vigo. Así que, bueno, disfrutando do bo tempo, pero esperemos que non siga para arriba. Hoxe podería resumir o día en traballar, falar por teléfono e ir para a cama. Creo que nunca falei tanto por teléfono desde que existen as mensaxerías instantáneas, vamos. Falei con miña nai, con meu pai, con xente de Esquerda Unida, o sea... Ai, xa vou ir para a cama. Unha tarde productiva porque estudiei un pouco. O que pasa é que non o gravo porque o que fago é, acabo de traballar e fago como cambio.
e poño a estudiar. Creo que onte sí que o gravei, pero hoxe non me lembrei de facelo. De feito, xa me gravei cando estaba cando saín a correr, que antes xa digo paseo co querido, e xa está, non fixen nada máis con el, non? Paseo, hoxe compra, non. Entón, bueno, hoxe podese dicir que é un pouco desastroso a organización do día en canto a gravala. Pero hai días que se me dá mellor e hai días que se me dá peor. Así que o que vou facer é ir dormir. Unha cousa que me pasou esta noite que facía moito tempo que non me pasaba. Dormín toda a noite do tirón. A veces si me pasa na aldea, que, bueno, aldea, xa molla aldea, pero rollo fin de semana, porque claro, como sei que o día seguinte non teño nada, pero onte, o sea, hoxe despertei e sonando o despertador estaba na cama e digo, non despertei en toda a noite? Que? Cortisol controlado. A ver hoxe, porque agora estou un pouco, creo que notas, non? Estou como subidilla, claro, estou falando con un, con outro, non sei que, non sei quanto. E agora xa son, eu ir ao reloxe, non sei onde o teño. Xa son as 11. A esta hora debería estar dormindo xa. Pero falei cunha compi de Ourense, que me encanta falar con ela, pasa que non nos vemos nunca, pero encanta falar con ela, e estivemos un bocacho ao teléfono, comentando cousiñas. Contelle tamén que estou preparando a oposición e dixo, jo, que guai, bueno, que guai. A ver que tal se me dá. Pero bueno, mañá máis. Chao. Vir na moto con este calorciño dá un gusto tremendo. Cando fai máis calor xa non, pero agora é que de verdade. Xornada laboral rematada, vou ir facer as cellas, sinto por isto, pero mira, pásame unha cousa. Vaste rir. Non teño moitas canas na cabeza de momento, pero teño canas, e que seguro que non se ve. Saen un par de canas aquí nas cellas. Bueno, hai o bo, que tampouco pasa nada ter canas, vamos, un día vou nas ter, espero, que chegará lá. Que me nacen como cerca do entrecello, entón agora cando vai a facer máis cellas xa me vai a quitar. Pero fai unha gracia que me nazan como canas na cella, antes que na cabeza. Na cabeza de momento non teño, pero bueno. Que veñan, benvidas serán, eso quere decir que me estou facendo maior e que ainda estou viva. Así que, Team Canas, que falando disto, así queda grabado en vídeo. A miña idea é ir deixándome as canas. Non sei como me verei cando teña canas, pero a miña idea é non teñerme o pelo. E deixar que as canas vayan libres, me acompañen neste camiño vital. A ver se logo me vexo. Porque, bueno, todos temos, como se chaman? Esta presión social, non? Entón, bueno, claro, eu tamén. Lóxicamente, isto está funcionando, non? Sí. Así que agora xa vou deixalo por aquí. Espérame unha tarde máis ou menos tranquila. Hoxe vou facer directo en TikTok, porque onte tiven lío, e que onte foi un día raro e o blog ben se ve que foi raro, porque tiven reunión ás 8. Pero hoxe sí que vou facer directo en TikTok, que me encanta, a ver canta xente se conecta, porque claro, dixen todos os martes, e hoxe non é martes, así que vou coa tarde, vou facer as cellas, a ver se ven ao queridinho para ir dar unha voltiña. Ui, mensaxe de Teresa. Encantan os audios de Teresa, así xo vou escoitando de camiño. Vou vestir xa de deporte, para logo cando veña o querido, ir a ver o paseo. Son as 10. O nivel de cansancio hoxe é real. Creo que en algún vídeo, xusto a semana pasada, no blog da semana pasada, dixen algo así, como que vou sair a correr, inda que o corpo me pide non facelo, vou sair a correr. Pero xa empezo a distinguir, porque a veces o corpo é preguiceiro, vale? Pero hoxe, cansancio real. O sea, xa collín unhas
mancuernas, non sei agora como se di en galego, logo xe buscarei. Estas, que son cas que fago bíceps habitualmente. E puxeme a facer bíceps e pesábame como, non sei, se fose o triple. Entón, decidí abortar a misión de facer deporte hoxe, escoitar ao meu corpo, porque sinto cansancio real. De feito, teño maniotas no abdomen da clase de forza do luns. E onte fui a correr, teño as pernas cansas, non sei xa que hoxe non é que o corpo me pedira preguiza. Hoxe o corpo díxome, Alba, por favor, descansa, vale? Entón, bueno, xa farei forza mañá, de feito vou deixar a Bartolada por aquí montada, porque mañá para traballar non me estorba. Resultame bastante coñazo meterlo no armario e sacalo, así mañá motivación. E pouco máis, o directo de TikTok genial. De feito, empecé un pouquinho antes, co conto de que non fixen deporte, estive un ratiño co querido no sofá. Ui, mira. Repito que son as 10, E non dormí mal esta noite, Non foi tan boa como a outra. Si despertei na hora que desperto sempre, que é entre as 4 e as 5, pero volvín dormir a das 7. Entón, eu creo que é cansancio de deporte de machacar. Inda que o Garmin, como é un pouco puñetero, dime que estou en mantenimiento, é dicir, como que podría facer máis deporte, estou cansa. E agora toca as 6. Xa sabes o que vou facer agora, non? Sí, correcto, vou ir pa cama. É de día, Non sei se ves que é de día, non teño ninguna luz encendida. Vou ir pa cama. Sí. Vou ir pa cama, vou ler un pouco e listo. E iso, o directo xenial. E como empecé un pouquinho antes, pois estive máis ratiño, conectouse xente de outros momentos de cando facía directos, e fixo a mi televisión, incluso algúns vedes este vídeo de fondo mentre facedes outra cousa, que me parece xenial. Eu tamén vexo os vlogs e os vídeos, sempre os vexo facendo outra cousa, e me contenta, extremadamente cansa, seguro que se me nota. Aí vai todo o bostezo, joder. Creo que 3 bostezos nun clip é señal suficiente para que pare. Así que mañá máis é seguramente mellor, que estarei menos cansa. Menudo día de calor e mañá parece que vai ser peor. Non sei eu como imos a sobrevivir. Trouxeme compramos este aire acondicionado fai uns anos xa, porque o noso piso en inverno, claro, é moi beneficioso, pero en verán pasámoslo fatal. Cando o sol está alto, dá o sol dende que sae ata que se vai. Entón, claro, coño unhas temperaturas bastante alucinantes. E hoxe, claro, estamos a 31 fora ou por aí, e dando o sol como que abafa. É certo que agora xa está baixando un pouco o sol, pero estaba sudando, que non me parece moi normal. Pero bueno, encendieron un ratiño un pouco para enfriar un pouco a habitación e xa parei, porque tampouco é sano, estuvo tan aire frío que alucinas. Entón, nada, estiven estudiando, teño a cabeza un pouco como un bombo, non sei se o calor, se o estudiar, as leis ou a movida, pero a cabeza como un bombo. Temos aquí dar un paseiño, o que pasa que, claro, con este calor, de feito, cando veña o querido, chameino e dime, hai aquí o sea, estou atopando con xente correndo, e digo, pois hai que te aguante, porque te pode dar un golpe de calor, aí con todo o calor que fai. E tamén quería ir correr, o que pasa que igual vou correr rollo tarde, rollo 8:30, 9. Creo que será mellor. Sobre todo porque me dá un pouco de rabia ir, igual que onte cando estaba tan cansa para facer exercicio de forza, non? De facelo, e total, facelo mal. É dicir, que é importante facelo, ainda que o fagamos un pouco regular, pero tamén hai que intentar estar en óptimas condicións para facelo ben, porque senón é un pouco en vano ás veces. Entón, esperemos que baixe un pouco a temperatura. Vou ir ver que fai o queridinho.
igual me sento un pouco a ler ou non sei ben que vou facer, pero non podo seguir estudiando. Ou me dou unha volta pola casa a ver se me despexo, que tamén está ben. Vou ver as plantas que están abafadas de calor. Non poden máis con esta calor. A ver se imos dar o paseiño, pero non sei en que momento, porque parece que sigue apretando. Estando quieta. Xoe máis pulsación simplemente camiñando. Que terrible, que estamos a 28 grados aínda, e son as 9:30 da noite. De noite imos estar a 16. Podo vir ás 3 da mañá a correr. Bueno, fixen o que puiden, pero terrible con calor, O seguinte tócame sábado e domingo. O sábado vai facer calor, pero vou correr pola mañá, cedín. Pola mañá non fai tanto calor. Quizáis teña que correr pola mañá. O que pasa é que teño que organizar como despertar, comer algo e correr. Pero creo que vai ser a mellor das ideas facelo pola mañá, porque estes días de calor, xa non ten nin pés nin cabeza. Nin un pouco. Bueno, vou para a casiña a ducharme, que mañá é outro día, mañá xa é venres, así que estou cansa, Non podo nin articular palabras. Ai. Despido o blog despois, veña, porque senón vai ser moi curta a cousa. Máximo, que podo secarme o pelo. Joder, que calor. Eso que me sequei co aire frío do secador, pero claro, con aire frío non seca. Pero mira, vou ir, non está xa, está un pouco húmedo, pero non pingando. Así que agora, mentras leo un pouco, seguro que logo me seca, porque que non podo máis. Vale, mala idea ir correr, ou seja, esperei como ata o final da noite, é dicir, saín da casa ás 9:30. O sea, que xa era unha hora para que estivera a cousa fresca. Mentira. E parezo nova, porque eu xa sei como é aquí. Quero dicir, cando hai temperaturas tan altas polo día, pola noite refresca, pero pola noite, sabes? Igual ás 12, a 1. Claro, non podo ir correr ás 12 da noite. Podría, pero logo mañá para traballar. Entón, importante organizarse, Alba. E se vai facer calor, pois vas correr pola mañá. Hoxe, por exemplo, traballei desde a casa. Podía levantarme un pouquiño antes, almorzar algo lixeiro e ir a correr pola fresca, porque ademais a primeira reunión que tiña era ás 9. Quero dicir que, ainda que me conectara ás 8 e pico, 8:30, pois estaba ben. Sabes o que quero dicir? Alba, por favor. Así que baixei perder o tempo, basicamente, porque non, sudaba o bigotillo andando. Que incomodidade. Eso que corría un pouquiño do vento, pero claro, era vento quente, é como... En fin... O sábado tócame volver correr, sábado e domingo, pero como teño lío o domingo, imos a estar por aí, vou correr sábado pola mañá e creo que me vai facer calor, pero pola mañá entendo que me vai prestar, porque polas mañás, en xeral, por moita calor que faga, pois... Si, non? Non sei. Pouco máis. Só contar unha pequena anécdota. Contei nun blog que tiven que ir ao PAC, no blog anterior foi, de feito, porque teño unha irritación na axila e picábame moitísimo. E claro, eu pedín cita para a miña médica de cabeceira a finais de maio e ata hoxe 11 de xuño pois non había cita. Entón, claro, a semana pasada, como me picaba, estaba por arrancarme a pel, dixen, bueno, pois igual antes de arrancarme a pel vou ao PAC. En xeral, son contraria a ir a onde non hai que ir. De verdade que deberíamos ter citas e disponibilidade nos centros de saúde, porque non era unha urxencia, pero no ámbito dunha semana ten que haber cita. Vale, bueno, vou deixar de queixarme diso. Pero hoxe fun a cita, e bueno, sacaron unha foto, enseñei hoxe, bueno, sigo tendo, entón dixome unha semana máis, deume un medicamento e dixome, agora pide cita para cando che saia, e logo se ves que che pasa, pois cancélala, pero pide xa. Sabes, como dicindo, non hai citas.
pídea, porque senón, cando queiras vir, basta que pague un mes máis. E de feito, dixen, vale, saio, e como era pola mañá e saín de traballar, pois un ratiño, sabedes, así rapidiño, para ir ao médico, que pedín permiso, pero logo tiña reunións e teño que volver, vaya. Fíxeno desde o móvil, porque había bastante cola no centro médico, entón digo, pois fago dende o móvil. Non deixa pillar citas. Ponme, estou non hai citas, é dicir, que no mes seguinte non hai citas, entón teño que estar pois, todos os días mirando ata que alguén anula unha cita e poida coller unha cita. De verdade que non nos estamos tomando en serio, inclúyome, que eu indigno, pero indignome a cachos, pero vou a todas as manis que hai de sanidade pública e participo das reunións. O sea, fago todo o que podo, pero podría facer moito máis. E ti tamén podrías facer moito máis. Temos que queixarnos, porque que de verdade que nos están privatizando a sanidade e ti máis eu non imos ter pasta para ir, vale? Entón, basta. Que me cabrea moitísimo, porque hai cousas básicas, sanidade, vivenda, comer, o sea, hai cousas básicas, joder, que teñan que estar garantizadas. E dixen un taco pequeno, pero que teñan que estar garantizadas e ser públicas e que todos e todos estemos cubertos por ela. E hoxe fastidia un pouco, porque incluso, como evidentemente os profesionais sanitarios saben perfectamente cal é a situación, xa me di collecito preventivamente, non vai a ser que pa semana pois empeores ou pa semana sigas estando mal e cando queiras pillar cita 2028. Parece mentira, Despois desta chapa, este cabreo, vou dormir. Beber moita auga, teño sede. Isto de sair da ducha e notar un pouco de sudor, non sei se ten moito sentido. Vou ter que duchar mañá pola mañá outra vez, que desastre. Mañá máis, vale? Ia dicir que prometo non ser tan turras, pero é mentira. Vou ser moi turras hasta que espabilemos. Que se nos vai a saúde, nelo, de verdade. Chao. Esta cara, esta cara é de venres á tarde. Ai, non teño que traballar ata luns. Iso que tamén vos digo, xa fai moito tempo que a mí non me deprime. Quero dicir, non teño os míticos domingos á tarde que sintes xa agobio polo luns. Espero que a ti tampouco che pase. Eu sí que tive unhas temporadas un pouco chungas a nivel ansiedade co traballo. Agora, máis ou menos, separo un pouco ou consigo... Bueno, consigo. Fun ao psicólogo. Entón, tampouco é que de repente fixera un día así. No, pero teño ferramentas. Compañeira, compañeiro, teño ferramentas para levar o mellor. Así que, bueno, se ti estás nesa situación, de verdade che aconsello que busques axuda psicolóxica se podes. E digo se podes porque como non hai... O sea, sí que hai na sanidade pública, pero igual cando consigas cita, pois xa, a saber. Vamos a reivindicar máis recursos en saúde mental na sanidade pública, por favor. Logo aconsello que vayas. Porque a min fíxome moitísimo ben. É certo que hai veces que ainda repito certos patróns, pero xa os detecto e os cambio. Entón, bueno, non sei por que contei todo este rollo. Chica, de verdade, que pesada es. Cousas que pasan hoxe na miña casa. Oscuridade. Hoxe acordeime, aparte de estar a 30 e pico grados. Alexa, temperatura exterior. En este momento hace 32 grados. 32 grados. Esta noche se Perdón se activei as 18 vosas... grados. Vale, tranquilidade. Perdón se activei as vosas, que sempre me pasan nos vídeos cando os vexo que chaman por ela e, claro, todas se chaman igual. Entón, creo que contei onte que cando empeza a dar o sol e non para, o sea, é unha loucura. De feito, este piso cando compramos non tiña persianas no salón, que temos unha... Nunca enseño esa cristalera porque cando puxemos as persianas sacamos os estores, entón vese todo para fora. Evidentemente non quero ensinar en YouTube onde vivo. Temos unha cristaleira tremenda no salón que, claro, entra moitísima luz, pero así como entra luz, tamén entra o sol, pa! Por iso teño un... Creo que contei antes, non sei se me repito. Por iso temos un aire acondicionado portátil, porque cando entramos aquí a vivir, en verán pasábamoslo fatal, porque que non saía o calor do piso. Fai 2 ou 3 anos, ou así.
decidimos invertir en persianas porque evidentemente non ten moito sentido poñerte a ter aires acondicionados antes de aillar a casa. Entón, ora o aire acondicionado usámolo puntualmente, por exemplo, onte puxeno para refrescar un pouquiño a habitación, pero nada, un pouquiño, pero as persianas danlle a vida. Entón, hoxe acordeime porque onte estive na casa traballando e non me acordei de baixalas, e hoxe xa me acordei, e ademais son testas que as podes programar. O sea, que non son manuais, son eléctricas, que cando non hai luz non se poden baixar, vale? Non sei se hai un método de baixalas manual, pero comprendo o problema, pero así podo programalas e decirlles que se baixen unha hora, este ou nunha casa, e que se volvan a subir. É unha maravilla. Que vou facer agora? Fai un pouco de calor. Vou descansar un pouquiño, vale? É importante saber descansar. Moi importante, porque estou un pouco cansa. Voume hidratar porque noto que falta un pouco de auga, entón voume relaxar, vou ler un pouquiño, vou beber auga e a ver que se me ocorre pola casa facer, porque a miña idea é facer hoxe forza, porque me toca, o mércores non o fixen porque estaba reventada, e hoxe xa me sinto ben, así que penso que xa podo facer. Fasa que quizáis máis tarde, a ver que tal a temperatura do piso, pero é o que conto facer hoxe. Tamén quería comprar crema do sol. Para a cara sempre teño, porque bota todo o ano, pero en inverno non adoito botar crema nos brazos, porque normalmente vou tapada. Pero agora sí, é a que teño do ano pasado, xa sabedes que as cremas caducan. Entón, debería repoñela. Pode ser que baixe á farmacia a mirar iso. Porque xa chega o veranito. Xa toca botar cremiña de sol. Protexerse a pele, por favor. A ver, son as 11:15 da noite. 11:15, fomos dar o paseo diario agora, porque que non se pode, fai 28 grados. Quero decir, son as 11 da noite e hai 28 grados aí fora. Estou suando así, de verdade. A quen lle gusta o calor, sabes que eu son team calor. Team calor? Pero por qué? Eu evidentemente son team frío. Creo que se nota pola cantidade de queixas que estou manifestando por ter 2 días de calor. Bueno, 3, mañá tamén vai facer calor. E para a semana volvemos ás temperaturas habituais de máxima 24, tal, que eso é perfección. Perfección. Estou un pouco cansa, pero hoxe si me sentín forte para a clase de forza. A pesar do calor, puxen o ventilador aí que me dera un pouco o movimento de aire. Non puxen o aire acondicionado, simplemente co ventilador para que me dera un pouquiño de movimento de aire e listo. O que si vou facer é poñer o aire acondicionado na habitación para que refresque un pouquiño antes de ir dormir. Voume sacar o suorte do que teño, poñer o pixama e vou ver a revuelta, porque polo que sexa hoxe a venres e hai a revuelta. Entón voume sentar un ratiño e digo, querido, tranquilamente, a ver un poquinho a tele, sen máis. Día bastante guai, ao final descansei bastante, ia ir comprar a crema de sol e non fun, a ver se vou mañá, porque día pensado, tócame correr domingo, pero domingo imos estar Forcarei e Melide, e ali na aldea podo correr, pero son todo costas, quer decir, non estou de momento nunha forma tan adecuada como a poñerme a correr con inclemencias de diferente altura. Sabes, o que ven sendo planicie, de momento. Algún día poderei, pero non. Entón, mañá, como marchamos a media mañá, vou ir correr antes e acompañarásme. Espero que faga un pouco máis de fresco, ainda que hoxe di mínima pola noite de 20, así que mañá pola mañá frío non vai facer, pero se vou sobre as 9:10, pois ainda será unha temperatura que me permita correr sen morrer, porque sempre é importante sobrevivir o que se faga, non? Pouco máis. Paso unha semana voando. Todas me pasan voando. Non me gusta a sensación de que me avance moi rápido a vida. Pero bueno, mañá vai ser mellor
Chao. Menuda carreriña máis gustosa a pesar do calor, Ademais, cheguei coa cara toda vermella, supoño que quero pensar do esforzo, e non se me estaba indo, e digo, non me queimaría, non? Botei protección solar antes de sair. Entón, agora creo que xa non a teño tan vermella, non? Un pouco, sí. Non sei, igual me deu o sol, non sei. Pero botei protección solar, sabes? Porque como xa me coñezo, cada quen ten que coñecerse, todo o mundo ten que utilizar protección solar, pero as que temos así a pel blanquiña, pecosa e demais, pois temos máis, digamos que rapidamente nos fai dano o sol. Ai, joder. Estou pensando en que me teño que secar un pouco o pelo, pero non estou segura. É que o de sair da ducha é como ter calor, o sea, odio isto. Pero bueno, creo que foron 3 días, hoxe é o último día de calor extremo, creo, espero, gustaríame. E xa está, deixar de queixarse, chica. 3 vídeos, 3 días do blog queixándome do calor. Prometo un verán interesante para os meus vlogs, verdade? Non, supoño que logo acostumbrareime e simplemente me queixarei de que non hai auga ou calquera cousa. Bueno, xa estou vestida fresquísima, porque para Forcarei dá 30 grados e paso de pasar calor. Teño que ver que temperatura vai facer mañá en Melide, porque imos a Melide. Creo que non vai facer tanto calor, entón que quizáis poida levar un pantalonciño largo, porque non hai que confiarse, porque aquí en Vigo ás veces a temperatura é a que é, pero logo cando te vas hacia arriba cambia radicalmente, vale? Hai que... Pásame moitas veces que vou vestida de maneira inadecuada, porque penso que fai calor en todas partes e en Vigo temos un microclima un pouco especial, e ainda que hai veces que me toca as narices, pero de normal que presta. E pouco máis. Que me gustou moito a carreiriña de hoxe. Sempre empezo como fatal, decir, joder, e logo debe ser que xa o corpo se pon en modo, que non vai parar, que vai seguir a tía. Entón xa como, incluso empezo a adecuar o ritmo, porque intento ir despacio, porque digo, vou correr, trotar, porque hoxe tocaba desto que lle chaman tirada larga, que correr máis tempo, e digo, vou empezar a modiño, non? Tucu, pero non sei por qué, que de repente miro, 6 e pico o ritmo, que para ti será a modo, para mí é rápido, vale? Entón, cánsome, suben as pulsacións. E logo, cando xa levas un cacho correndo, debe ser que xa o corpo se adecúa e xa vas ao ritmo que toca para poder correr sin fatigarte tanto. Non é zona 2, que xente, hai que correr en zona 2. Eu non dou corrido en zona 2. Para min, zona 2 é andar rápido. Pero, bueno, cada un fai o que pode. Eu o único que quero é ter saúde, pouco máis. Nin velocidade, nin non sei que, nin non sei cuánto. Eu o que quero é ter saúde cardiovascular. Vale? E para iso hai que darlle toques á patata. Ainda que había momentos que me poñía o Garmin 180 e eu non iba a 180. Hai veces que me poñía 170 e si iba a 170, pero nunha destas miro a 180 digo, estás equivocado. E logo outra vez que tiven que parar porque eu, ponme 160 digo, non estás medindo ben, pero bueno, hai que escoitar tamén o mellor indicador das pulsacións é o corpiño. Vale, vou ver se me seco o pelo ou que fago da miña vida. Estou como facendo tempo, como se facendo tempo non tivese que facelo, porque non quero ir co pelo hiper mollado. Entón, bueno, vou sufrir un pouco secando e tiramos para o norte. Sabes cal é a vantaxe dunha casa de pedra cando fora hai 33 grados? Que ben se está aquí dentro!